Durante esta semana, a Policía Local de Rianxo está a realizar unha campaña especial de vigilancia e control da velocidade nas vías urbanas e nas estradas convencionais de todo o termo municipal, especialmente naquelas nas que se rexistran un maior número de accidentes debido aos excesos de velocidade. Con esta campaña que se integra na que realiza a DXT en todo o ámbito nacional, o que se persegue non é outro obxectivo que seguir avanzando na prevención de accidentes e na reducción da gravidade dos mesmos. A campaña en sí é preventiva, co que intentamos é darlle publicidade á campaña, publicando nos medios de comunicación, que estamos participando nela, publicando nas redes sociais, dese xeito conseguir concienciar que a xente circule dentro dos límites de velocidade e que pensen que en calquera lugar do casco urbano e do término municipal, se poden encontrar cun control de velocidade. Sí, a ver, estas campañas son sempre positivas porque desde o momento de que a xente ten constancia de que se está facendo unha campaña, pois eso só asimila e xa parece que dunha forma implícita xa se conciencia en que en calquera momento se pode encontrar cun control e iso axuda a que a xente conduza sin haber inxerido bebidas alcohólicas e neste caso na campaña esta en concreto que respecta os límites de velocidade. Aos controis de velocidade uniránselle tamén outros preventivos de alcolemia, principalmente nas quendas de noite durante a fin de semana. Sí, estamos tamén realizando controis de alcolemia, principalmente polas noites e os fin de semanas. Sí, tamén estamos realizando controis alternos, controis de velocidade e controis de alcolemia. A realización desta campaña é posible tamén grazas a que estes días a Policía Local rianxeira dispón para o seu uso do vehículo cedido pola propia DXT, equipado cun velocímetro e un alcoholímetro, que é compartido co resto dos corpos policiais da comarca. A campaña desenvolverase o vindeiro domingo 7 de abril, e unha vez finalizada os resultados obtidos seránlle remitidos a tráfico para seren incluídos nas súas bases de datos.